Un colectivo de investigadores da USC concentrouse diante do reitorado para facer unha serie de reivindicacións, xa que, segundo explican, atópanse discriminados con respecto a outros contratados pola universidade. Por un lado, a subida salarial, que non se está aplicando, cobrar o mínimo que estipula a propia USC para persoas con o noso cargo e que teñamos dereito a unha indemnización, como tamén se estipula nese tipo de contratos e que non se está aplicando. E a diferenza que temos é que o personal docente investigador agora mesmo é como que está nun limbo que conseguimos que seamos persoas contratadas, pero se nos está considerando como que non temos os mesmos dereitos co resto de persoas que están contratadas pola USC. Neste sentido, o reitor explica que hai vontade de buscar solucións e asegura que o problema ven porque se trata de convocatorias da Xunta ou do Ministerio. Un colectivo de investigadores que están contratados con cargo a convocatorias de ámbito autonómico ou de ámbito nacional, que son as que fixan as súas condicións económicas, e a universidade pues, venos contratando de acordo cos datos da convocatoria. É verdade que iso xenera pois algunhas diferencias das que somos conscientes e estamos, bueno, en primeiro lugar, o que temos que facer é que as entidades que convocan e son as que aportan a financiación para ese tipo de contratos pois poidan mellorar esas condicións económicas, e dentro da universidade pois están convocados para o próximo mércores a ter unha reunión coa xerencia e co representantes sindicais. Unhas explicacións que non convencen. Nos digamos coa realidade que nos topamos é que cando eran as eleccións a reitoría aquí en Santiago que se cometeron en maio do ano pasado, o candidato a reitor naquel momento, que era Antonio López, pois mostrara toda a súa boa disposición a negociar, a ter un negocio continuo con todos os problemas que estábamos tendo. E originalmente, incluso, cando asumiu o cargo de rector, dixo que sí, que iba a haber unhas reunións, que íbamos a falar, e en certo momento, aproximadamente en outubro, cortaron esas comunicacións. A semana que ven veremos se na reunión coa xerencia e os sindicatos se producen avances.